Benvidos a Filopodcast, un podcast no que abordamos as preguntas teóricas de Abau de Historia da Filosofía. Hoxe, da razón vital de José Ortega y Gasset á razón poética de María Zambrano. Nas primeiras décadas do século XX, a filosofía cristalizará en España arredor da chamada Escola de Madrid, con figuras clave que son as que vamos a desenvolver nesta pregunta teórica como José Ortega y Gasset e María Zambrano, entre outros autores. Estes filósofos desenvolveron a súa filosofía entre 1912 e 1936. Boa parte deles, en especial tanto Ortega como Zambrano, tuveron que exiliarse fora de España a partir da Guerra Civil. Nesta pregunta centrarémonos, como decía antes, en Ortega coa súa razón vital e Zambrano coa súa razón poética. Ambos pensadores, pensador e pensadora, terán en común o seu contexto histórico e os seus intentos tamén de humanizar a razón pura e abstracta, un, como decimos, ca razón vital e outra ca razón poética. De maneira que ambos van a tratar de negar a fórmula previa ou anterior e a reformular as súas propias propostas en torno á razón. José Ortega y Gasset nace en 1883 e morre en 1954. Sitúase, como decíamos antes, no contexto da dictadura de Primo de Rivera entre 1923 e 1931, un período durante o cal Ortega é un dos máximos defensores de instaurar unha Segunda República en España, así como tamén despois no período da Segunda República Española entre 1931 e 36, no cal o propio Ortega chega a ser parlamentario, aínda que acaba decepcionado pola crecente crispación social, pois como veremos despois, Ortega trata de representar unha especie de terceira España liberal fronte a ambos bandos da Guerra Civil. E finalmente, pois, hai que situar no contexto do franquismo, dende 1939 en diante, no cal el se mantén uns anos fora, no exilio, tras o golpe militar, a Guerra Civil e o principio da dictadura, pero finalmente volve a partir do 45 a España, donde falece 10 anos despois. En canto ao seu pensamento filosófico, cabe remarcar que Ortega estudou en Alemanha, onde se interesou tanto pola tradición do racionalismo, con autores como Leibniz ou Wolff, como pola tradición do vitalismo, con autores como Nietzsche, e que, tras pasar por diversas etapas, chegaría a elaborar a súa propia teoría de madurez denominada raciovitalismo, que precisamente trata de combinar estas dúas tradicións. Ao redor da súa figura xerouse a chamada Escola de Madrid, caracterizada polo seu europeísmo, é dicir, Europa como solución aos problemas de España, en contraste coa xeración anterior, a xeración do 98, cuxo máximo representante era Miguel de Unamuno, quen defendía a importancia de valorar os trazos que diferenciaban a España do resto de Europa e que basicamente se alonxaba desa visión máis europeísta. E tamén por buscar unha remodelación da razón. Como decimos, tanto Ortega como posteriormente Zambrano tratarán de elaborar algún tipo de proposta distinta en torno á razón vital, a razón poética. E cabe decir sobre José Ortega y Gasset que algunhas das súas obras máis importantes son O Espectador, de 1916 a 1934, donde publica toda unha serie de ensaios ou artigos, despois a súa obra O Tema do Noso Tempo, de 1923, e tamén os seus escritos en torno a que é a filosofía, de entre o 28 e o 29. Estas son, pois, as súas obras ou os seus escritos principais. E agora vamos a introducirnos máis directamente no seu pensamento. Para entender o seu raciovitalismo, debe entenderse, por un lado, esta teoría como un intento de superación do racionalismo e do vitalismo, pero, por outro lado, tamén como un intento de superación do idealismo e do realismo. Así que agora vamos a ver o raciovitalismo como unha dobre superación destas dúas dicotomías. Por unha parte, en canto ao racionalismo e o vitalismo, hai que sinalar que para o racionalismo a razón é a dimensión fundamental do home, do ser humano, e trae consigo a idea da racionalidade como unha capacidade ahistórica, transpersoal, capaz de vincularnos con verdades abstractas, atemporais, alleas a calquera elemento histórico e subjetivo. Nas súas versións máis extremas, tal como denunciaba Nietzsche, o racionalismo é incluso contrario á propia vida.
Ao racionalismo, por eso mesmo, se lle opón a tradición do vitalismo, en concreto o vitalismo irracionalista de Nietzsche, quen, por considerar que a razón nega a vida, o que facía era rachar ou negar a razón. Ortega considera que ningunha destas dúas oposicións é correcta e que é preciso atopar unha solución á disputa entre o racionalismo e o vitalismo. De aí a súa cita de texto: a razón pura non pode suplantar a vida, tende a apoiarse, ou seja, ten que apoiarse nela, nutrirse dela, pecho cita. Ortega, polo tanto, rexeita a visión dunha razón ahistórica e transpersoal, mais sin propoñer polo mesmo unha actitude vitalista, radical ou irracionalista. Ao modo de Nietzsche, pois, que subliñe esa irracionalidade da existencia. O seu raciovitalismo reivindica unha nación da razón que non sexa contraria á vida, e iso é o que vamos a conocer como razón vital. Por outra parte, como decía, tamén un intento de superación desa dupla de idealismo e realismo. A cuestión é que estas dúas concepcións ou correntes se contrapoñían á hora de explicar en que consiste o que é a realidade. Para os realistas, a realidade é fundamentalmente o obxecto, o mundo, o cal existe con independencia do suxeito e este só o coñece de forma pasiva. Esta é, por exemplo, a visión que tiña Aristóteles. Pola contra, os idealistas da man de autores como Descartes van a situar ao suxeito como o que construe a realidade e cun papel activo no coñecemento. O problema desta segunda concepción é que supón que o mundo non existe con independencia de que nós o pensemos. É unha posición que pode chegar incluso ao solipsismo, a quedar atrapados en nós mesmos ou en solo poder demostrar a nosa propia existencia. En tanto que suxeito, cognoscente, é basicamente non poder sair de aí. Ortega, ante este dilema entre que só existe ou a base da realidade é o obxecto e o exterior, ou que só existe o suxeito o interior, pois trata de defender que a realidade ten dúas caras, obxecto e suxeito, ou noutros termos, nos termos que vai empregar Ortega, o mundo e o eu. Polo tanto, nin a realidade é unha mera construcción do suxeito, que esta sería o exceso do idealismo, nin a realidade é algo independente e anterior ao suxeito, que sería un exceso de realismo. Son dous extremos que se necesitan e non poden darse un sin o outro, nin separados o un do outro. É que, como digo, Ortega trata de superar empregando os termos de eu e mundo para sustituir os termos de suxeito e obxecto, o cal, ademais, tamén se pode expresar en outras palabras aínda máis conocidas, que son o eu e as circunstancias. Porque a cuestión, e aquí está pois a súa célebre frase de eu son eu máis a miña circunstancia, a cuestión é que o mundo existe como algo en relación conmigo mesmo. E aí reside o do idealismo, pero o eu non pode darse sen esas circunstancias das cales depende a miña realización persoal. Eso será o residuo do realismo que queda na súa concepción. Neste sentido, o ámbito no que convergen a subjetividade e o mundo é o ámbito da vida, e por iso é preciso o que el denomina unha razón vital, de novo, porque noutros termos, tanto o idealismo como o realismo parecense en que esquecen que somos fundamentalmente un ser histórico, é dicir, un ser en continuo cambio na súa vida, un ser dinámico, porque tanto quen se quedar cun suxeito trascendente universal ou cunha realidade fixa e separada do suxeito, pois se quedan cun plano máis estático, trata de buscar ese carácter estable, eterno, ben sexa das cousas, realismo, ou das ideas, idealismo, e como alternativa a ambas esta afirmación, como decimos, orteguiá da vida como unidade integradora, e así os dous vellos polos da filosofía, o suxeito ou intelecto, que é o que decía o idealismo, e o obxecto ou natureza, que é no que se centra o realismo, para Ortega non existen con independencia, senón que son unha única unidade integrada no concepto de vida. Por outra banda, esta teoría ten como vertente no campo do coñecemento o perspectivismo. A perspectiva é a orde e forma que a realidade toma para quen o contempla. Varíase o lugar que o contemplador ocupa, pois varía tamén en relación á perspectiva. En cambio, se o contemplador é substituído por outro no mesmo lugar,
a perspectiva permanece idéntica. O cambio de posición implica cambio de perspectiva. Esta é unha forma de tratar de non caer por parte de Ortega nun subxetivismo. Trata de defender este perspectivismo que é unha especie de relativismo objetivo, partindo de que, como non hai un punto de vista objetivo universal, cada perspectiva é tan objetiva como as demais. Porque, como digo, sería subjetivo se houvese un punto de vista ou mira verdadeira, pero non hai un punto de vista verdadeiro fronte ao que os demais serían deformados ou só subjetivos, sino que, como non hai un espazo absoluto, porque non hai perspectiva absoluta, cada perspectiva é igual de objetiva que as demais. Por outro lado, o concepto máis importante en relación ao raciovitalismo é a chamada razón vital. A razón vital non renuncia á razón, polo tanto desmárcase dos irracionalistas, e por outra, pretende ser comprensiva cos fenómenos humanos e polo tanto superadora dos usos restrictivos e limitados da razón que emprega o racionalismo. Mais unha razón con estas novas pretensións, como razón vital, leva a xerar unha nova serie de categorías de comprensión da vida humana. É dicir, non nos valen as categorías de Aristóteles ou as de Kant, sino que necesitamos xerar unhas novas categorías vinculadas con esta razón vital. A primeira das cales é o atoparse. A vida é un estar aí, polo tanto un encontrarse ou un co eu cas cousas. Como decimos aí, vincula ese eu con esas cousas, é dicir, o suxeito co obxecto. Segundo, ocuparse. No estar aí co mundo, o home, a persona, é un ser caracterizado pola acción e pola relación co mundo. Terceiro, a perspectiva. Terceira categoría, a relación do eu co mundo, o que coñecemos, facémolo sempre dende a nosa perspectiva, é un coñecemento situado. Cuarta categoría, a liberdade e o proxecto. É dicir, a vida, polo tanto, é un facer continuo, un sempre que facer inacabado, e polo tanto é un proxecto, é un proxectarse. A vida como proxecto, o concepto de proxecto racional de vida, que é un concepto fundamental en Ortega e que ten que ver con isto, con que a vida, como decimos, é fundamentalmente proxecto. Como decimos, esta é unha característica en xeral do pensamento existencialista e a Ortega y Gasset hai que situar a súa concepción dentro da corrente do existencialismo. Como decimos, a vida non se ata a unha esencia, sino que depende da nosa existencia, do que nos fagamos con ela, e hai como un aspecto fundamental de liberdade. Hai que recordar sempre que, por os existencialistas, a idea fundamental é a da liberdade, a de non estar atados e que o que sexamos sexa en boa medida o que nos proxectemos ser. Aínda que, e aquí pasamos á cuarta categoría, como dicimos, isto non se trata dunha liberdade en abstracto ou unha liberdade absoluta. Por eso a quinta categoría é a de circunstancia ou fatalidade, que ten que ver, polo tanto, con que as cousas que non eliximos e que nos condicionan, como a nosa familia ou onde nacemos. En relación a este concepto, Ortega fala das xeracións como un grupo de persoas próximas no tempo e o espazo e que afrontan problemas similares, como é o caso da xeración do 14 a que el pertence. A cuestión é que, como decimos, pois, aínda que hai unha liberdade e hai unha vida como proxecto, pois hai un contexto no que nos situamos e que nos afecta. Como decíamos antes, Ortega y Gasset vive o contexto da guerra civil, ten que exiliarse para, basicamente, salvar a súa vida, como moitos outros filósofos e filósofas neste contexto, ou tantos outros pensadores. É unha circunstancia que lle afecta e sobre a que ten que reflexionar. E, nese sentido, en cada etapa hai uns problemas que nos afectan. Se pensamos na nosa xeración, na época actual, pois o problema da vivenda é un problema moi xeralizado, pero tamén todos vivimos fai poucos anos a Covid. Estes feitos pois nos afectan e nos marcan. Moi ben, seguindo con isto, a última das categorías sería a da temporalidade, porque a vida está situada no tempo, é radicalmente histórica, aberta cara ao futuro. Como decimos, non é algo fechado nin é algo atemporal, sino que a temporalidade é unha categoría fundamental dentro desta concepción. Bueno, con isto concluímos a parte da exposición centrada en Ortega y Gasset e agora pasaremos a explicar o pensamento de María Zambrano.
Zambrano naceu no 1904 en Vélez e no 24 trasladouse coa súa familia a Madrid, onde cursou estudos de filosofía e letras. Na universidade coñeceu a Ortega, quen por aquel entón xa era unha figura central na cultura española. Nesta época, Zambrano comezou a darse a coñecer cos seus artigos xornalísticos na revista de Occidente, a vez que se implicaba activamente en política nos movementos progresistas e republicanos. Nos seguintes anos, donde se triunfa a República, ela ten unha vida moi activa, vinculada ao campo de educación, a institución libre de ensinanza e demais. E cando comeza a Guerra Civil, se manifesta activamente a favor do bando republicán. No 39, vendo o avance franquista, exíliase de España para non volver mentres dure a dictadura. Volverá nos anos 80 e recibirá diversos premios e recoñecementos como Príncipe de Asturias e tamén o Premio Cervantes. E morrerá en 1991, sendo as súas obras máis importantes O home e o divino, publicada en 1955 e volta a editar en 1973, ou Claros do Bosque, de 1977. Así como, decíamos antes, moitos artigos xornalísticos, ensaísticos, como os que xa comentábamos anteriormente. Un dos primeiros temas que tocou María Zambrano foi o da orixe da filosofía. Segundo Zambrano, a orixe da filosofía arranca cando se introducen aos deuses como explicación das cousas cotiás. Aparecen así as dúas actitudes, a filosófica, a pregunta asentada na razón, no logos, que xera caos, valeiro, desesperanza, pois é un acto tráxico que se asenta na indigencia, e por outro lado a actitude poética, a resposta asentada no sentimento que acouga, calma e pon orde e serenidade, e acepta a nada do ser e acepta o devir histórico. Un dos principais obxectivos de Zambrano, polo tanto, será o de reunir ambos elementos, esta filosofía vinculada máis con ese aspecto puro, trascendente, no carácter universal de separarse da historia, como xa comentaba ou sinalaba tamén Ortega y Gasset. Pero tratar de vincular ese elemento vinculado máis á filosofía e á razón pura, por outro lado, coa poesía e coa actitude poética. De aí xurdirá precisamente este concepto de razón poética, o cal, ao igual que no caso da razón vital de Ortega, se pode entender como unha crítica e un intento de superar a razón pura dos racionalistas. Isto pode apreciarse na cita do texto, abro comillas, nun extremo da cultura clásica está a filosofía, o metódico coñecemento racional, no outro extremo da cultura clásica quedou a poesía. E entre os dous, o coñecemento poético no que nin se escinde a realidade, nin se escinde o home, pecho comiñas. Aquí podemos apreciar como trata de conxugar a razón co sentimento. Como vemos, a súa visión é similar á de Ortega, en canto esa crítica á razón pura, a racionalidade abstracta e separada da vida, pero para ela, Ortega seguía sin ter en conta que no fondo máis profundo das persoas latexa un núcleo enigmático e misterioso, que Zambrano asocia a dimensión divina que hai no ser humano e a cal só podemos chegar coa razón poética. Neste proceso, recollido en obras como Claros do Bosque, o método, retomando os versos de Antonio Machado, non é outro que o propio camiño, é dicir, o método, recordade que do grego ven da palabra camiño, e a cuestión é que, como decía Machado, pois, como se camiña? Pois faise camiño ao ahondar. O propio do ser humano, polo tanto, é abrir camiño, porque, en definitiva, o ser humano, o propio del, é ser camiño. Neste sentido, en contraste coa actitude racional, a aproximación poética considera que a realidade se caracteriza pola súa pluralidade e diferencia, cousa que, polo tanto, tamén, como víamos en outros temas, tamén sinalaba Heráclito na época antiga ou Nietzsche, solo un século antes de María Zambrano. Para a poesía, o real é o individuo e o concreto, non o xeral e o abstracto, fronte á verdade como a leceia, desvelamento da razón, a cal para Zambrano se presenta como desgarradora e violenta, a pensadora fala dunha verdade como un don gratuito e misterioso, o cal só se pode chegar de forma pasiva e intuitiva por parte da palabra poética.
Pero, que é o sagrado? Que é esa parte oculta e divina que Zambrano pensa que se atopa no profundo do interior de cada individuo? Para ela é a dimensión máis originaria da vida humana, algo que non se pode describir con palabras nin recoller en conceptos e que é o noso núcleo máis auténtico e fecundo. O obxectivo da filosofía de Zambrano é situar ao ser humano na realidade, situando como problema fundamental quen somos e a relación do humano co divino. Como sinalamos antes, o método para este obxectivo é a razón poética, que presenta como características a forma da metáfora, a disposición do espírito e as súas posibilidades, e os símbolos como materia prima. Aquí, a intuición poética convértese en captación simpática do real, filosofía permitir explicar as distintas situacións vitais, angustia, desasosego, resignación, nostalgia, desesperación, e así pensar e, pois, descifrar o que se sente originariamente, integrar os elementos da realidade, da resposta, como o fai a poesía, ordenando o caos, facer preguntas e redescubrir a individualidade. Podemos ver claramente nesta visión a influencia, como xa sinalei antes, de Nietzsche, cuxo emprego dunha linguaxe poética e o rexeitamento da metafísica e a ciencia occidental tiña que ver cunha mesma crítica a ese intento de someter a vida humana a conceptos abstractos, generalizacións e leis abstractas. Por outra banda, outros temas importantes dentro do seu estudo son a vida humana e a historia. Segundo a pensadora española, a vida humana é sempre necesidade de creer, de crear identidade propia, e pois un construirse sempre na realidade e un proxectarse cara ao futuro. Hai que recordar que, nese sentido, María Zambrano tamén a marcamos ou enmarcamos, como no caso de Ortega, dentro do paradigma do existencialismo, en canto este carácter do ser como algo construído e algo a construir. No seu debir, padecemos a historia, asumimos a responsabilidade da historia e así humanizámonos ao conectar o individual co colectivo. E así a historia existe e faise porque o tempo deixa pegada e proxéctanos a un porvir, a un preterse. E, en definitiva, tempo e liberdade van unidos e a liberdade pois non se pode disociar, como decimos, do contexto histórico no que estamos. Unha idea que, como víamos antes, ten moito que ver con esa pegada do seu existencialismo, como no caso de Ortega, ao entender a vida como proxectarse. En conclusión, Ortega e Zambrano amosan a relevancia da filosofía española e en ambos casos tratan de conciliar a racionalidade cos seres humanos de carne e oso que viven nun contexto determinado e que tamén se moven por emocións, sentimentos e non só pola pura racionalidade. En resumo, unha razón máis humana. En canto a miña opinión persoal, quero destacar o concepto de Ortega de circunstancias e como en efecto cada xeración é condicionada pola situación na que vive, como víamos antes, a guerra civil que viviron eles ou a COVID-19 que vivimos nós, pois non é algo que se poida separar do ámbito do pensamento. Un pensa, vive e reflexiona nun contexto, pero somos o que facemos con esas circunstancias.